Case 2 anos de vida do segundo Plan Galego de Inclusión Social. Un plan que pretende facilitar os medios e os espazos para promover medidas activas de inclusión e ao mesmo tempo para aproveitar as oportunidades e, sobre todo, as potencialidades do noso país para que as persoas que están nunha situación de desventaxa social sexan quen de superar tanto procesos socioeconómicos desfavorables como de romper esas estruturas de pobreza que cronifican as persoas nas máis graves formas de marxinación e de exclusión social. Pero aspiramos tamén a que Galiza sexa coñecida no mundo como país da igualdade e, polo tanto, cando facemos estas propostas non o facemos só pensando nun grupo de xente, facémolo pensando no país no seu conxunto, porque na medida en que o país sexa máis xusto, todos e todas nos poderemos considerar máis felices. O segundo Plan Galego de Inclusión Social estende a súa vixencia, como todos vostedes saben, hasta o ano 2013 e incorpora liñas estratégicas, obxectivos e un importante catálogo de medidas, algunhas das cales teñen para nós un carácter prioritario. Como saben, a concepción que inspira este plan refírese fundamentalmente a 5 obxectivos centrais. En primeiro lugar, impulsar a integración das políticas activas de inclusión, mellorar a cobertura territorial dos recursos e dos programas de titularidade pública coa participación do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, complementar a estrategia de loita contra a exclusión social coas políticas de atención á dependencia, atender de forma específica a colectivos e grupos crónicamente vulnerables como é todavía hoxe a comunidade xitana ou as persoas en fogar, e colaborar e impulsar a rede de tecido asociativo para construir entre todos unha malla na que se poda soportar os complexos procesos de inclusión social. O Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar o que fai é ser quen organiza o plan de inclusión a nivel territorial nas oficinas de Igualdade e Benestar que temos estendido por todo o territorio galego. Neste momento hai 11 oficinas, en cada unha delas hai un equipo de inclusión social composto por 3 profesionais que coordínanse con todos os equipos de traballo social dos concellos. Todos os servicios sociais municipais coordínanse co equipo comarcal de inclusión e fan un traballo a nivel de base e a nivel de territorio. E van desde a construción desa rede de equipos, o módulo Xoven na cárcel de Teixeiro, módulos en centros penitenciarios, pero que se concretou este primeiro na cárcel de Teixeiro, o Plan Galego de Convivencia Intercultural, Inclusión e Desenvolvemento da Comunidade Xitana, atención ás persoas sen teito e en situación de exclusión e pobreza cronificada, accións sociais e formativas para persoas con discapacidade, atención ao menor en situacións carenciais graves. Non podemos esquecer que hoxe un de cada 5 menores no noso país está nunha situación de risco de exclusión social. Programas transversais en colaboración co tecido asociativo e revisión, e este é un dato importante, do sistema de rendas mínimas para a inclusión social. Algún dato, son xa máis de 1,1 millóns de euros destinados a accións específicas de prevención de exclusión en persoas con discapacidade, por exemplo, nunha liña de actuación que antes estaba moi minimizada. Son máis de 670.000 euros a atención ás persoas en fogar. Son máis de 3,4 millóns de euros na atención ao menor, en axudas ás familias con carencias graves a riscos de desestructuración. E son máis de 1,4 millóns de euros destinados á comunidade xitana. É dicir, que xo en 2008 a vicepresidencia ten destinado a este colectivo un 80% máis do destinado no ano 2005. La respuesta que se ha dado por parte de la Administración es una respuesta que nos convence, que vemos que en ocasiones, cuando realmente estaban las cosas difíciles, pues hemos buscado salidas negociadas, salidas dialogadas, y en estos momentos pues la presentación del plan de inclusión social demuestra que efectivamente ha aumentado un 80% la inversión con personas en riesgo de exclusión social. En ocasiones había algún problema concreto que poco a poco se ha ido solventando, se ha ido buscando soluciones y bueno, sin duda pues una pequeña parte minoritaria de la población, en ocasiones
pues han demostrado actos xenófobos o racistas, pero que creo que lo interesante no es oponernos a ese tipo de personas, sino es mejor hablar con ellos, dialogar con ellos y que entiendan que finalmente con respeto y con diálogo todo el mundo podemos encajar en la misma sociedad. Pero el respeto y el diálogo tiene que ser el eje principal para solventar cualquier problema. Son máis de 70 profesionais especializados e que atenden xa hoxe a preto de 2.000 persoas en situación de risco de exclusión. No próximo cuatrimestre, é dicir, de outubro a decembro, poñeremos en marcha 7 novas oficinas de igualdade de benestar con 7 novos equipos de inclusión. La realidad es que hemos visto un incremento notable de apoyo y de ayuda a la sociedad gitana en Galicia por parte de la Xunta de Galicia, y sí es cierto que hemos notado que la Xunta de Galicia apoya literalmente a personas en riesgo de exclusión social y a las personas más necesitadas. Estamos incrementando recursos e incrementando a implantación no territorio e ao mesmo tempo incrementando a colaboración coas organizacións de base, coas organizacións sociais para crear esta inmensa malla de protección social.